protagonistas de la historia. Hai historias que comenzan cun soño, historias pequenas, casi ocultas, que nacen no corazón de alguén que se atreve a crer que Deus pode facer algo grande coa súa vida. Hai 150 anos, Don Bosco reuniu a 10 mozos e díxolles: vaian, non para gañar honores, senón para salvar almas. Non levaban certezas materiais, pero levaban unha certeza absoluta. Deus amábaos, enviábaos e acompañábaos. Ese sí pronunciado con fe converteuse nunha árbore inmensa e as súas ramas chegaron a millóns de mozos por todo o mundo. Ese soño non terminou. Esta historia non pertence ao pasado, segue a crecer, segue a dar froito. E hoxe, Deus, mírate a ti. Non és espectador, és herdeiro dunha misión. A obra que comezou Don Bosco continúa nas túas mans, nas túas palabras, nos teus xestos de cada día. Hoxe, Xesús di: eu elexinte para que vayas e deas froito. Elexirte é confiarte o seu soño, é contar contigo para transformar a historia dende dentro. Ti és froito desta historia e ti estás chamado a ser semente para outros. Ser protagonista non é estar no centro, é poñerse en camiño, descubrir onde compre esperanza, ledicia, tenrura e fe. Atréveste a creer que esta historia tamén se escribe co teu nome? Este novembro celebra e responde, porque unha historia que se acolle é unha historia que medra, e esa historia, hoxe, dá froito en ti. Protagonistas de la historia. Acogerla, vivirla, regalarla.